A Administración de Xustiza continúa en folga indefinida. Hoxe convocaron unha mobilización que partiu do edificio xudicial da Parda e rematou na delegación da Xunta en Pontevedra. Dende os 7 sindicatos teñen claro que se o goberno galego non move ficha, eles continuarán coa súa loita. É certo que se non van a mover ficha a resposta está aquí, a resposta está nesta movilización, a resposta está no seguimento da folga que sigue sendo como o primeiro día, máis do 90%, e a resposta vamos a dar contundente para que sí, movan ficha dunha vez e acaben coa discriminación. Están sufrindo os cidadáns, é unha lástima que Rueda non se dé conta de que noutros sitios, noutras comunidades autónomas, si se levou a cabo subidas para este ano que están sendo efectivas desde xaneiro deste ano e aquí por política de personal non queren mover ficha. Dende estes sindicatos queren deixar claro tamén á cidadanía que eles non queren unha subida salarial, que o que demandan é unha equiparación salarial co resto das comunidades autónomas deste país. A equiparación é de xustiza, somos corpos estatais, témoslo dito 1000 veces, eles sábeno, somos corpos estatais coas mesmas funcións en todos os lados de España e necesitamos, creemos que é xusto que teñamos os mesmos dereitos e as mesmas retribucións que nesas outras comunidades autónomas. Entón, insisto, non é unha subida salarial, non se trata dunha subida sin máis, queremos unha equiparación, este é xusto e de xustiza. Debemos de decir tamén á cidadanía que non estamos pedindo nin rechazando as cantidades que se están a decir. O que estamos é pedindo a non discriminación, tanto sanitaria como económica, como de amortizacións de prazas, etc. Quero decir con isto que non rechazamos 800 nin 1000 euros como se está dicindo, é mentira. A Xunta de Galicia está se dedicando a decir mentiras e algunha media verdade, pero verdades moi poucas. Nesta xornada a folga tivo en Pontevedra un seguimento do 92% e debido á mesma tiveronse que suspender na capital de provincia un total de 60 xuizos. Dende os sindicatos tamén lembraron esta mañá que cada día de folga supón unha perda de 90 euros no salario de cada traballador que secunda dita folga.